temos coñecementos sobre as 12 do mediodía do falecemento de 3 persoas en Taboadela. Se atopou un xerador na planta baixa da súa casa e parece ser que unha das persoas necesitaba de corriente eléctrica, deberon de poñer o xerador en funcionamento e co paso do tempo ese fume que xera o xerador debeu de pasar á vivenda, xa que había unha alta concentración de monóxido de carbono e iso causou, segundo todo parece indicar, o falecemento destas 3 persoas en Taboadela. Tamén houve outra intoxicación por monóxido de carbono de 2 persoas en Rianxo que tiveron que ser atendidas con vida e foron trasladadas ao hospital por ter inhalado tamén monóxido de carbono. E ao mesmo tempo tamén temos coñecemento de 3 falecementos máis en Galicia, pero en distintas circunstancias. Unha persona de 59 anos con distintas patoloxías en Ferrol que o botaba de menos a súa sobriña cando foi a casa o atoparon falecido. Outra persona en Betanzos de 80 anos que a súa cuidadora pola noite deixouno ben atendido e cando foron pola mañá pois apareceu falecido e finalmente un home tamén de 86 anos, creo que en Dumbría, que vivía coa súa muller e hoxe pola mañá tamén faleceu.